porque a poesía sempre foi algo, un mester de ínsuas. En Galicia podemos decir, e en galego, ínsua, ven do latín ínsula, e illa, que tamén ven da mesma palabra latina. A poesía habita nas ínsuas. Por iso, a poesía é cousa de tan pouca xente. Por iso, a poesía, ás veces, entende a moi pouca xente. E por iso, moitos políticos ausentes, evidentemente, non ningún dos presentes, non entenden a poesía. Porque non chegaron a esa illa. Porque para que chegar á illa hai que atravesar o mar. E o que temos que facer a partir de agora, e porque existe a insua dos poetas, é que unha insua dos poetas se convirta, canto antes, en península, que nos una ao continente da xente, ao continente da sociedade, e que a xente pense que sin a poesía non se pode vivir. Decía Celso Emilio Ferreiro, a quen agora non son capaz de citar literalmente, que o ser humano, que o home, vive do pan, come do pan. Que sería de nós se non houbese pan? Pero que sería de moitos de nós se non houbese o compango da poesía? Thank you.